O presidente provincial do PP recoñece que o vivido no pleno da Mancomunidade é unha situación anómala pero puntual. Luís López di que está en conversas para esclarecer que aconteceu e por que non se presentaron na sesión os dous representantes de Meaño que precisaba o PP para contar coa maioría do pleno. O tamén presidente da Deputación así todo descarta que vai haber sancións contra os representantes de Meaño e pide desculpas á cidadanía. Que tal, saúdos? Nesa sesión, como o PP non tiña maioría, o presidente da Mancomunidade acabou retirando da orde do día a proposta de orzamentos e os nomeamentos de José Pérez como delegado de Turismo, cun soldo que acabaría roldando os 35.000 euros, e de Sabela Fole como vicepresidenta. De contado, ampliamos antes titulares. O Goberno de Pontevedra saca adiante no pleno a modificación de crédito que incorpora 10 millóns aos orzamentos. O PSOE apoiou a proposta e o PP abstívose. Foi nunha sesión na que saíron adiante varias mocións por unanimidade, entre elas unha dos socialistas para a construción dun edificio de emerxencias que acolla como mínimo as dependencias da Policía Local, Bombeiros e Protección Civil. O Executivo de Boiro levará a pleno este xoves a súa proposta de orzamentos por 17,3 millóns de euros. Supón un incremento de algo máis do 3% con respecto ao anterior exercicio. Destaca a importante reducción da débeda que se sitúa nun 26%. Aparece un veleiro a valga e sen tripulación en Aguiño. Sospeítase que puidera estar relacionado con narcotráfico. O Servizo de Vixilancia Aduaneira, en colaboración con Salvamento Marítimo, trasladaron a embarcación ás instalacións do Club Náutico de Ribeira para ser inspeccionada. O Festival Internacional de Arpa de Noia encara este ano a súa segunda década de vida. En esta 11ª edición conta cun programa de excepción. Entre o 8 e o 10 de agosto pasarán pola vila noiesa músicos dos máis variados estilos, avalando a pluralidade desta cita musical de primeiro nivel. Haberá 6 escenarios distintos ao aire libre, o que contribuirá tamén a poñer en valor o patrimonio histórico do municipio. E o Deportivo proclamouse campeón da categoría infantil da cuarta edición da Copa Ribadumia. Impúxose o Sporting de Braga 2-1 no campo da Senra. A cita acudiron os 400 espectadores. Os mozos de Arousa, padriños deste torneo, foron os encargados de entregar os trofeos. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O futuro da Mancomunidade do Salnés está no aire. O PP trata de recompoñer o organismo logo do pleno do pasado venres. O presidente comarcal, David Castro, acabou retirando da orde do día a proposta de orzamentos e os nomeamentos de José Pérez como delegado de Turismo, cun soldo que acadaría os 35.000 euros, e de Sabela Fole como vicepresidenta. PSOE, BNG e Esquerda Unida fixeron fronte común denunciando que o PP está a rachar co consenso que sempre caracterizou a Mancomunidade. Retiramos o punto número 6, o número 7 e o número 8. Deste xeito, o presidente da Mancomunidade do Salnés retiraba da orde do día do pleno a aprobación dos orzamentos, o nomeamento de Pérez de Meaño Independiente como delegado de Turismo e o nomeamento de Sabela Fole como vicepresidenta. E todo porque o PP quedouse en maioría pola ausencia do alcalde de Meaño e do novo representante dese concello, que aínda ten que tomar posesión. Co grupo en minoría, PSOE, BNG e Esquerda Unida anunciaron que votarían en contra. Un orzamento que, como digo e explico, non está consensuado, non está informado previamente, e parece ser que o único que se pretende por parte desta presidencia, e permítame a expresión, lamentablemente, é que 5 concellos dos cuales non temos ningún tipo de información levantemos o xamán aquí para pagar. Que se sente a falar, que non desfaga todo o camiño andado por esta mancomunidade. Creemos que a Mancomunidade do Salnés pois é un exemplo en moitas cousas, foi un exemplo en moitísimas cousas comparado con outras mancomunidades que están por aí que apenas botaron a andar, e polo tanto entendemos que o Partido Popular está desandando todo o camiño que se levaba andando. Contaban cunha maioría, pois retrasaron o pleno para esta semana, esperando a que Meaño concretara o seu representante. Parece que lle saleu mal.
Outro dos puntos clave era o nomeamento de Aspérez como delegado de turismo cunha dedicación parcial de 26.000 euros máis seguridade social, acadando os 35.000 euros brutos ao ano. De novo, Cacabelos, o máis crítico. Que non saibamos, non é un experto mundial en turismo, nin coñecemos o seu currículum nun área nin unha determinación que vai a levar adiante. O alcalde do Grove lembrou que a mancomunidade nace da unión voluntaria dos 9 concellos da comarca e que 4, en alusión aos do PP, non poden pretender impoñer o seu criterio aos 5 gobernados pola esquerda. Nesa liña, o presidente apelou tamén a ese espírito. Creo que foi un órgano voluntario durante todos estes anos e, polo tanto, creo que debemos apelar a eso, porque todos xuntos se consiguen, creo que obxectivos máis comuns para todos. E creo que se produciron ao longo destes anos, polo tanto, creo que temos que ir a ese espírito, non a facer política. E defendeu a proposta dos orzamentos. Creo que este presuposto se fixo é un seguimento precisamente de presupostos de anos anteriores. É un seguimento de presupostos de anos anteriores. E o debatiremos, pero non é para nada algo que vos non teñades coñecemento. Entre tanto, José Aspérez anunciou que desenvolverá as súas competencias como delegado de turismo malia non contar co soldo pactado co PP. Iso sí, matizo de meaño independiente, o non recibir ese salario dedicaralle menos tempo. O presidente provincial do PP recoñece que o vivido no pleno da Mancomunidade do Salnés é unha situación anómala pero puntual. Luís López di que está en conversas para esclarecer que aconteceu e por que non se presentaron na sesión os dous representantes de Meaño que precisaba o PP para contar coa maioría do pleno. O tamén presidente da Deputación, así todo, descarta que vai haber sancións contra os representantes meañeses e pide disculpas á cidadanía. Vivius unha situación anómala de xeito puntual, que desde o venres pois xa se empezaron a ter conversas e neste sentido pois teño que dicir que xa houbo avances, lóxicamente, por cuestións de discreción e prudencia, entendede que non se poidan facer públicos, e isto pois en base ao algo que define o noso partido. O noso partido, o Partido Popular, pois é un partido que ali onde goberna hai seriedade, hai rigor, hai unidade, e esta situación anómala, puntual, pois tamén neste sentido pois teño que pedir disculpas, porque non é algo que nos caracterice. Eu o que quero é falar con todos os que ainda non o fixo. Falei con algúns, lóxicamente, hai 13 persoas que forman parte do Partido Popular que teñen ali representación no pleno da Mancomunidade e 9 agrupacións locais, bueno, pois ainda me faltan algúns con falar, falei o sábado con algúns, falei o domingo, pero quero falar con todos para ter unha opinión e algo razonable, vai. Hoxe tamén foi día de pleno en Pontevedra. Na sesión se llevou adiante a modificación de crédito que incorpora 10 millóns ao orzamento, unha proposta do goberno local. O PSOE apoiou a iniciativa e o PP abstívose. A corporación aprobou por unanimidade a iniciación con carácter urxente dos trámites para a construción dun edificio municipal de emerxencias que acolla como mínimo as dependencias da Policía Local, Bombeiros e Protección Civil. A moción foi presentada polo Partido Socialista e contou tamén co apoio do BNG e o Partido Popular. Tamén por unanimidade foi aprobada outra proposición a prol da ampliación do Parque Escultórico da Illa das Esculturas a medida que se vai renaturalizando a Ribeira do Lérez entre este espazo e a Xunqueira de Alba. Tamén foi aprobada por unanimidade unha proposta do PP para que se inicien os estudos para declarar o barrio da Moureira como área de rehabilitación integral. O PP tamén se sumou a outra moción, neste caso unha proposta conxunta presentada polo BNG e o Partido Socialista relativa á dignificación dos profesionais da abogacía en relación coa quenda de oficio, dereitos laborais básicos e xubilación. E o Executivo boirense levará a pleno este xoves a súa proposta de orzamentos por 17,3 millóns de euros. Supón un incremento de algo máis do 3% con respecto ao anterior exercicio. Destaca a importante reducción da débeda que se sitúa nun 26%. A proposta de orzamento que ven de presentar o Goberno local de Boiro para o seu debate no pleno deste xoves ascende a 17.367.000 euros. Entre as partidas máis destacadas figuran os gastos de persoal que medran ata o 38,5%, xa que se pretende seguir avanzando na actualización da RPT. No capítulo de investimentos destinaránse máis de 7,5 millóns de euros a financiar bens e servizos, con numerosas obras de pavimentación no rural ou a parte correspondente á rehabilitación do campo de fútbol da mina do Pos provincial. O capítulo de gastos de
personal este orzamento destina o 38,35%, un total de 6.660.818,67 euros. Para bens correntes e servicios destinamos un 43,32% este ano, un total de 7.523.678,57, e para inversión adicase o 7,19%, un total de 1.250.392,65. Medran tamén as axudas a entidades e clubs deportivos, entre as que destacan 2 subvencións nominativas para a mellora das instalacións dos clubs náuticos de Barraña e Escarabote. Destacan sobre todo as subvencións nominativas, un ano máis adicadas a entidades deportivos de forma especial este ano. Saben que estes anos subimos esas axudas en un 30%, sobre todo, insisto, a entidades deportivas. Depois tamén hai algo importante nestes orzamentos, que é a colaboración do Concello cos 2 clubs náuticos que temos aquí no noso municipio, un situado en Escarabote e outro en Cabo de Cruz, que están os dous neste momento mellorando as súas instalacións e vamos a dar unha subvención nominativa a cada un deles por un valor de 125.000 euros a cada un. No apartado de ingresos medran ata o 9,37% os correntes por mor do crecemento do ICIO e unha partida do Plan Único da Deputación dedicada a financiar gasto corrente. Estas contas arroxan un superávit próximo aos 650.000 euros e unha redución da débeda que se sitúa no 26%. Aparece un veleiro a Valga e sen tripulación en Aguiño. Sospeítase que puidera estar relacionado con narcotráfico. O Servizo de Vixilancia Aduaneira, en colaboración con Salvamento Marítimo, trasladaron esta embarcación ás instalacións do Club Náutico Deportivo de Ribeira para ser inspeccionada. O veleiro, de nome Free e bandeira alemana, duns 10 metros de eslora, aparecía esta pasada fin de semana a Valga, sen ningún tripulante a bordo, na bocana da ría de Arousa, preto de Aguiño. Localizou no helicóptero do Servizo de Vixilancia Aduaneira e sospeítase que puido ser empregado no transporte de droga. Nada máis atopado, puxose en marcha un operativo para recuperar a embarcación, no que participaron varias lanchas de aduanas e a Salvamar Sargadelos de Salvamento Marítimo, que o trasladaron ata o Club Náutico e Deportivo de Ribeira. Unha vez en terra, nunha primeira inspección comprobouse que tiña o folio borrado e os mandos manipulados, polo que se sospeita que os seus tripulantes, ao abandonalo, intentaran afundilo para eliminar pegadas. A embarcación segue a día de hoxe nas instalacións do Club Ribeirense, á espera dunha nova inspección por parte de axentes de aduanas, para posteriormente ser trasladado á base deste corpo en Vilagarcía. En máis cousas, o PP de Boiro volve denunciar o retraso das obras de mellora na estrada de Neixón que executa a Deputación da Coruña. Segundo explicaron os populares esta mañá, onte domingo remataba o prazo dado polo ente provincial o equipo de goberno para concluir os traballos. Pero lonxe diso, a situación a día de hoxe segue igual, causando un grave prexuízo aos veciños. Os populares recollen unha vez máis o malestar dos veciños e residentes na zona, que se queixan ademais da demora acumulada dos traballos, na mala execución dos mesmos por parte da empresa constructora, desaparecida, segundo eles, dende hai máis de 3 semanas, cos conseguintes prexuizos causados. O señor teniente alcalde e el alcalde nos anunciaron que despois de unha entrevista moi fructífera con el presidente da Diputación, el señor Formoso, el tamén socialista Formoso, les había comunicado que se acabarían estas obras este 16 de junio, concretamente onte, ¿no? Pois hoxe, 17 de junio, vimos a ver a finalización destas obras e despois de 2 meses e medio que estuvemos aquí, as obras siguen na mesma situación. Os veciños están fartos, pero fartos de aguantar 6 anos destas obras. 1 kilómetro, 400 metros que leva 6 anos en facer. Por esta razón, dende o PP instan o equipo de goberno a solicitar ya a Deputación da Coruña a finalización dunha vez desta actuación, adxudicada xa en 2018, que, segundo eles, vai a pasar á historia como a peor obra do organismo provincial. 6 anos, señor Martiño. 6 anos. A que espera a chamar ao señor Formoso? Mire, lle hemos pagado entre todos os veciños un móvil de 1.800 euros. Pois ese móvil de niño pijo úseo para chamar ao presidente de Diputación e para exixirlle que acaben estas obras.
O Deportivo da Coruña proclámase campeón na categoría infantil na cuarta edición da Copa Ribadumia. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico de Ribeira pechou a súa quinta edición cun gran éxito de público. Dende o venres e ata o domingo, numerosos visitantes achegáronse ata a Praza de España para coñecer as últimas novidades do sector. Aínda que sen dúbida unha das pezas da exposición que máis chamou a atención na datiña de Nova. Trátase dun Ford A case centenario, fabricado a comezos dos anos 20 e que se atopa en perfecto estado, propiedade de Motor Boiro. Outra das estrelas da feira foi un Mustang, un eléctrico de 450 cabalos. Entre as curiosidades destacou tamén a presenza dunha peña de propietarios de Tesla que achegaron ata Ribeira unha quincena destes automóviles procedentes de toda España. Máis cousas, o Festival Internacional de Arpa de Noia encara este ano a súa segunda década de vida cun programa de excepción. Entre o 8 e o 10 de agosto pasarán pola vila músicos dos máis variados estilos, avalando a pluralidade desta cita musical de primeiro nivel. Na súa 11ª edición, o Noia Harp Fest está xa consolidado como un dos festivais de arpa máis destacados de todo o panorama internacional. Desenvolverase do 8 ao 10 de agosto en 6 escenarios distintos ao aire libre, o que contribuirá tamén a poñer en valor o patrimonio histórico e turístico da vila. Búscanse sitios como este, que vai ser algo novedoso este ano, Santa María Nova, a Iglesia de San Martiño, esa Praza do Tapal, o Coliseo Noela. Entre os pratos fortes desta edición destacan a compositora alemá Nadia Birkenstock, a ucraína Solomia Sabchuk, o dúo escocés composto por Rachel Herr e Ron Happy, a francesa Camille Lebec, o trío bretón de Escofar e o intérprete senegalés Momi Maiga. O trío de Escofar, desde Bretaña, é un trío que se fai chamar Power Trio. Son dúas arpas eléctricas e batería con Nicolás Cadoret, que é un bretón que toca música tradicional desde que era pequeniño. E, bueno, continuamos con o seu carácter máis internacional e estilístico, con Momi Maiga, que é un rapaz, porque é un rapaz moi novo, de Senegal, que ten unha carreira brillante, e que agora mismo está presentando xa o seu segundo traballo, que leva por nome Kyoto. Ademais da súa vertente musical, destaca tamén o carácter solidario do festival, que promove proxectos como Boas Vibras. E tamén temos prolongación no campo da asistencia sanitaria a través da asociación Noia Harp Fest. Levamos adiante un programa chamado Boas Vibras de asistencia de arpa nos hospitais. Tocamos para os nenos en colaboración coa Obra Social Pediatría de Santiago, e estamos estendendo esta actividade a hospitais de Coruña e de Vigo tamén. Ademais do Concello, o festival conta co apoio da Deputación da Coruña e da Axencia de Turismo de Galicia. Creemos que para Noia e a súa comarca, pois este festival na época que se desenvolve, que no mes de agosto, no verán, pois unha importante oferta complementaria para todos aqueles que nos visitan e que visitan a vila e a súa contorna. Entendemos que, como ben decía o director, ten unha repercusión artística importante, pero tamén ten unha repercusión económica e unha repercusión no que pois a afluencia de visitantes, e creo que facer apostas neste senso pois é traballar no camiño axeitado. Falamos agora do novo espectáculo da Escola Municipal de Ballet de Ribeira. Trátase de Bailadoras. A súa estrea será este vindeiro sábado a partir das 8 da tarde no novo auditorio. Este próximo sábado ás 8 da tarde estrearase o novo espectáculo da Escola Municipal de Ballet de Ribeira, titulado Bailadoras. E que mellor maneira para facelo que nas recén inauguradas instalacións do Auditorio Municipal. A actividade forma parte da programación do Xuño Cultural. Está organizado polas Concellerías de Cultura e Educación. Servirá de demostración do traballo realizado polo alumnado da escola ao longo do presente curso. A Escola Municipal de Danza de Ribeira está realizando un traballo extraordinario con rapaces, con adultos. O día do festival é o recoñecemento do traballo que realizaron durante todo o curso
durante todo este curso. Segundo explicou a súa directora Cristina Ribeiro, trátase dun espectáculo de 1 hora de duración, dedicado a diversos traballos dos que desenvolven as mulleres en moitas vilas mariñeiras. Son danzas marcadas polo vaivén das ondas do mar. Este vaivén das ondas do mar os van a interpretar as redeiras. Estas redeiras tamén aliñoar, é dicir, elas van vestidas de redeiras, cas súas agullas de aliñoar as redes, como fan as mulleres, tamén facerán pequenos guiños a eses traballos das mulleres dos povos que hai en Galicia. A entrada será de balde, coa obriga de retirar as invitacións a partir d'1 hora antes do comezo do espectáculo. E o Centro Social de Boiro está de aniversario. Esta fin de semana celebrou os seus 25 anos de vida cunha multitudinaria festa. O acto estivo conducido por Alberto García, técnico de Cultura, que empuxo en valor o importante servizo que desempeña este centro en favor da comunidade. Asistiron numerosos responsables políticos das distintas corporacións que tivo Boiro ao longo deste cuarto de século. Tamén representantes das asociacións e entidades que desempeñan o seu labor no centro, así como veciños que adoitan reunirse neste espazo para compartilo o seu día a día. A nota musical correu a cargo dos membros da Escola de Música que tamén ten a súa sede neste centro social. E o Colexio As Covas de Meaño foi o escenario elixido esta mañá para a presentación do calendario competencial da Deputación de Pontevedra para o curso 2024-2025. Trátase dunha iniciativa coa que o Goberno provincial trata de inculcar valores positivos e hábitos de vida saudable entre a poboación máis nova. O calendario comeza no vindeiro mes de setembro e en cada un dos días dese curso inclúe tarefas e consellos para que a mocidade poña en práctica tanto nos centros educativos como no seu fogar. Son deberes variados que van dende axudar nos labores do fogar ata consellos para levar unha alimentación xa ou mesmo a realización de podcast ou traballos de investigación para erradicar a violencia de xénero, entre outros moitos e variados asuntos. A presentación deste calendario competencial no Colexio das Covas de Meaño asistiu o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. En Sanxenxo, o Pazo Emilia Pardo Bazán acolle dende hoxe a exposición 1001 abellas esenciais para a vida. A mostra foi inaugurada esta mañá cunha visita da Rapazada da Florida, un encontro que serviu para destacar a importancia das abellas para a agricultura, a paisaxe e a biodiversidade. Logo das explicacións, os nenos e nenas participaron nun xogo no que puideron poñer en práctica os coñecementos adquiridos. A mostra poderá visitarse ata finais deste mes. Ademais de 14 paneis, conta cun rincón formado por unha colmea antiga, unha colmea moderna, ferramentas apícolas, unha simulación de xardín e outros elementos. Trátase dun proxecto da Fundación Oxígeno en colaboración con Ecoembes e o Ministerio para a Transición Ecolóxica. La Fundación Oxígeno viene desde Burgos hasta Sanxenxo para hacer un programa de educación ambiental relacionado con las abejas y la apicultura. Vamos a estar aquí con la exposición desde el 14 hasta el 28 y nos vamos a dedicar la mañana de hoy a dar clasecitas con los niños de Sanxenxo y nada, esperamos que os guste mucho, que lo disfrutéis. A sexta edición do Solifesti deixa moi bo sabor de boca en Meis. Dúcias de persoas achegáronse ata este festival solidario que impulsa o Colexio do Mosteiro. Este ano todo o recadado foi para a Asociación Española contra o Cancro e o propio Banco de Alimentos da localidade. Subiendo para abajo, bajando para arriba, perdiendo imperdible. Somos alumnas do CPI, Antía, Iria e Ainhoa, e vamos presentar o Solifesti 2024. Me encuentro a la luna que estaba... Volve o Solifesti, o festival solidario organizado polo CPI Mosteiro Meis. Para darle color. Na súa sexta edición, o Solifesti está enfocado á loita contra o cancro. Nesta edición, os cartos recadados van ir á Asociación Española contra o Cancro e ao Banco de Alimentos. Dinos, Manuel, que podemos atopar neste Solifesti 2024? Bueno, pois ao igual que outros anos, pois temos o que é toda a animación que hai desde as 4 da tarde coas hinchables, temos as chicas da fiestería que están facendo pintacaras, animación cos nenos, e despois temos toda a que a parte das barras, cos refrescos de venta de camisetas que aínda están, ventas de rifas, e despois pois vamos a partir das 7 temos o que é o propio festival, onde van a actuar todos os rapaces dos colexios do CPI Mosteiro Meis, da Escola Infantil, do CRA,
do CPI Domingo Fontán de Portas e do Viña Grande de Deiro, que este ano nos botan a man, e o Colexio Armenteira, que me quedou atrás. Esa é a primeira parte, e a segunda parte son os grupos invitados que veñen pois a colaborar co festival, e xa son grupos, bueno, pois xente máis profesional. Boas, como te chamas? Hola, chámome Meli. E que faz aquí? Son a presidenta da Asociación Española contra o Cancro. Estou aquí pois apoiando a asociación e buscando recursos para poder seguir facendo cousas. Boas, como te chamas? Ana. Que vendedes? Vendo cosas de resina epoxi y resina acrílica. El objetivo es solidario, es recaudación para la Asociación contra el Cáncer. Que che parece este Solifesti? Pois a verdade é moi divertido e notase que todos están pasando ben. Bueno, montaches en algún hinchable? Pois aínda non, pero xa vexo que todos son moi divertidos. Que tal lo estás pasando? Por bastante bien. Xa montaches a casi todas as colchonetas? Sí, me falta uno. Que é para ti o Solifesti? É un festival cheo de solidariedade e diversión que donando diñeiro e felicidade para as demais persoas podemos axudalas e tamén dar a entender o importante que é a solidariedade e axudar as demais persoas cando máis o necesitan. Subiendo para abajo, bajando para arriba. ¡Que viva o Solifesti! El chipirón, todos los días sale el sol, chipirón. Pois mira, estamos cortando pan para logo facer os bocadillos de choripán e o que estamos facendo é que se están vendendo a 2 euros e co que recaudemos pois se vai a recaudar para tanto para o Banco de Alimentos de Meis como para a Asociación Española contra o Cancro. Creo que é unha moi boa causa e o Solifesti cada ano pois adica este festival solidario pois unha causa e creo que a loita contra o cancro é unha causa fundamental, así como tamén axudar as familias de Meis e de outros concellos que precisan. Subiendo para abajo, bajando para arriba. Ata aquí o Festival contra o Cancro. Espero que vos gustara e vémonos o próximo ano. Moitas grazas a todas esas persoas que aportaron o seu grande area para axudar. O Deportivo proclamouse campeón da categoría infantil na cuarta edición da Copa Ribadumia. Empúxose o Sporting de Braga 2-1 no campo da Senra. Os coruñeses dominaron levando o peso do partido. A cita acudiron unhas 400 persoas, moitas delas chegadas tamén dende Portugal, que viñeron ata Ribadumia a apoiar o seu equipo. O Depor chegou a esta final logo de eliminar en oitavos o Ourense e en cuartos o Balmaseda. Na semifinal mediuse o Shelburne gañando pola mínima. Os mozos de Arousa, padriños deste torneo, foron os encargados de entregar os trofeos. A vindeira fin de semana, a Copa Ribadumia continúa coa categoría Benxamín, con medio cento de equipos loitando polo título. Pois así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.